Saúde e océano, cisterras atlánticas, berros de luz pola auga, berros no roncar das ondas, como diría Bernardino Graña. Este compendio maravilloso da palabra de Galiza e de Irlanda, de Antonio de Toro e de José Miguel Alonso Giráldez. Decía don Emilio González López que a nosa historia sempre foi mal contada, sempre dende a perspectiva da meseta e nunca polos camiños do mar. Esa corrente do Golfo que nos leva cara a augas do norte, onde está todo, dende as vellas lendas da Amerguín ata os mariñeiros que bautizaron con nomes galegos os mares do Gran Sol, o mar das Galiñas, o mar do Candil, a Cona da Vella. Dicía don Emilio que unha vez en riba de Fisterra, un día que o ceo estaba toldado, unha raiola fendeu o mar e viu como avanzaba a corrente do Golfo, o curricán, como el lle chamaba. Foi felicidade absoluta, levando vida cara a esas terras do norte. Din os oceanógrafos que é imposible ver unha corrente mariña dende terra, pero se non a vimos cos ollos, estámola vendo co corazón, estámola vendo con estas palabras grandes, porque dende os ollos do mar, Galiza e Irlanda deixan de ser periferias para convertirse nunha feliz fraternidade. Alá no medio do mare, alá no medio do mare, hai unha cousiña branca, non é peixe nin é nada, a poesía que se alivanta. Fisterras atlánticas, aprétalo, este libro unha esponxa e xurra o universo todo. Fisterras atlánticas, medre o mar.